Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos a cuidar o corpo e activar a mente. Comezamos. Benvidos unha mañá máis aquí a Pulso Activo. Como sempre, moi ben acompañado. Como estamos? Hola. Moi ben, e ti? Ben, e ti? Moi ben, con ganiñas de comezar. Imos aló. Que hábitos me gustaría cambiar? Boa pregunta. Ser máis constante no deporte. Gustaríame cambiar o hábito de irme... Voume moi tarde á cama, sempre. Gustaría coller o hábito de ir máis cedo. A veces consigo, pero a maioría das veces non, porque son máis nocturna que diurna. A min gustaríame ser máis constante do que son en moitos aspectos da miña vida, porque estáme bulindo a cabeza continuamente, paso dun proxecto a outro e moitos quedan sin acabar, non? Sin rematar. Entón, prefería ao mellor concentrarme nun e facelo, pero é que non dou feito. Madrugar máis polas mañás, cando non teño moita cousa que facer. E iso teño que intentar aí facelo. E do resto, pois... ser un pouco máis organizado. Movendo a cabeciña cara aos lados. Movimentos curtos, suaves, arriba e abaixo. Imos agora cos braciños, aí dibuixando círculos. Teño unha pregunta. Dime. Contanos aí, veña. Por que os homes, sobre todo os homes, Ui, a ver. os homes, Sí. andan cas mans na masa Cambiamos. Pois para facer pan. e non son nada discretos, quero decir, coloco o pantalón, baixo o calzoncillo, separo non sei cuánto, rasco, por qué? Por qué? É un momento, é algo inconsciente. Quero decir, a nós tamén nos pica, pero... Máis na cintura. Pero Despois pasa non somos tan públicas, quero decir, non compre. Non sei Parece dicir, que a tes ver, a sarna. é verdade, eu, se me don de conta, sí que noto que, pues, Que estás aí. pues sí, Aí necesito. pero non é nada sexual, é algo como... Para nada. Non sei. A ver, ti, podes me explicar, Cambiamos. por favor? Hai cousas que na vida non teñen explicación. Pensei que Moitas, pensei que ibas a molestarte nunha excusa. Esa pode ser unha Pero cousa. mira, Noemi, ahora vou te preguntar, ti vestes algunha vez a Anxo lavar as mans antes de coller a comida? Sí, Sí. sí que o vin. Grazas. Porque eu sí que me fixo. Ala, Anxo, Xuntamos uno as é pernas. Pizarro. Pero teño que Pero, decir... sin embargo, vistedes a Edi lavar as maus. Pois non. No, ves, xa? No, digo cho que no. Digo, chou que non dices. Digo cho que no. Estás tú pendiente de eso? Home, Cambiamos. Pero Noemi, ti tamén andas todo o día a recolocar aí... A vaina. No, bueno, va, vaina non. bueno, cada un A recolocar chama... as tetas. Exactamente. Pois sí, pode ser, porque, bueno, polo menos que estén ben colocadas, pero é un momentiño. Sí. Pulso nos cellos. Non estou todo o rato. Non estou todo o Nós rato. tampouco, No, nos homes é que dá igual, estades falando con un e de Hacia repente unha dentro. mão nun bolsillo. Bolsillo eterno. Non. Non nos pasa. Verdad, Cambiamos, Raquel, a ver. Eu non, a mí non, É que a mí non tampouco me pica, Bueno, pues... Hacia adentro. Pues todo pica nesta vida. Quero che dicir, un cóbado, a cabeza, a orella, pues... Sí, sí. A Moi ben. pelve. Unha vez que rematamos a mobilidade articular e de falar aí o Que que pica finura. non pica, imos pasar o quecemento Non me pica, para a di. clase de hoxe. O único que necesitamos é a esteira e unha pelota, vale? Unha pelota pequena. Así que collemos todo e imos aló. Sempre decía a miña mãe que as cousas que non gusta facelas canto antes se faiga mellor porque xa están feitas, e é verdade. Antes era moito de procrastinar e agora prefiro facelo, queda feito, non corre presa e xa quedas libre. Empezar a ler máis. Antes estaba máis co móvil e agora empezar a ler máis. Pois fai moitos anos fumaba e deixei de fumar. Dei bastantes cousas da miña dieta, a pesar do... ademais do gluten e dos lácteos. Agora centrome máis na proteína. Bueno, estoume a coidar un pouco máis. Veña, xa para o quecemento imos empregar a pelota, ímonos a acostar de lado. E o que facemos moitas veces que o libro aberto, que chamamos así, Ai,
colocamos nesta posición e imos facer 45 segundinhos dun lado e de outro, vale? Abrimos, hai unha pequena torsión, acompañamos ca mirada. Iso é, moi ben. Como che gusta tocar as pelotas, Noemi? Por eso sacou o tema de conversación, claro. Claro. Un poquinho máis. E última. Vale, veña, agora do outro lado. Bueno, esta clase vai vos gustar, que sempre vos gusta a clase cando utilizamos ese tipo de material. Veña, de novo, abrindo e pechando aí, acompañando ca mirada. Alguén de vos xogou ao balonmán algunha vez? No colexio, No cole, sí, como pero... asignatura, pero Eu non. tamén. Va, seguimos? Podemos organizar Sí. un día. Pois sí, non era mala idea. Eu pensei que se acabáramos e paraba. Últimos segundiños. 3, 2, 1... Vale. Moi ben. Veña, imos agora que a parte principal. O que imos facer é o seguinte. Imos xa deste lado xa. Imos colocar a pelota entre os pés, pernas flexionadas, 90 grados, zona lombar apoiada, os brazos estirados. E o que vou facer é coller aire, soltar, acercando a puntas dos dedos a pelota. Vale? Veña, imos aló. As pernas non as movo, Moi ben. 8, 9 e 10. Vale, recollo un segundiño, relaxo. A ver, xa empezamos. Ai, Estrella, perdón. Xa empezamos a perder tempo, acabamos de comezar. Sí, porque ainda non tiña confianza con ele e fuxiu unha pelota, pero despois xa lle dixen, ti caladiña aquí queda, E portouse ben. Veña, de novo, arriba esas pernas, brazos estirados, collemos aire e imos flexionando o tronco cara adiante. Manteño os xeonllos á altura da cadeira. Sete, 8, 9 e 10. Vale. Ben, sin dificultade. O que vou facer é o seguinte. Estendo pernas, estendo brazos e toco. De acordo? Ah, non acollo. Non, non acollo, simplemente Vale, tocar. Vale. Veña, estiramos, zona lombar apoiada e flexión. Aí. Moi ben. Embigo cara adentro. Nove e 10. Ai, este pescozo. Xa vai queimando, Sí. Pensei que iba a ter que pensar moito máis e bastante ben, bastante xeitoso creo que me quedou. Ben, estuvo ben combinando aí as dúas cousas e tal, e... Ben, De novo, pelota entre os pés, apertamos ben, estiro pernas, estiro brazos cara atrás, collemos aire e tocamos aí, cos dedos na pelota. E última. Vale. Encántame. A clase de hoxe gustoume moito. Ui, a clase ca pelota gustame todos os exercicios, pero
a ter artefactos e ferramentas é moito máis difícil. Ca pelota entre os pés. Agora, imos facer 10 repeticións dos golpes de ra, vale? Xa sabemos como vai. A pelota entre os pés, abrimos os brazos e o que imos facer en esta posición, paso as mans por debaixo e empuxo cara arriba. Sí? Veña, 10 repeticións. Comezamos, xa, veña. Iso é. Moi ben, seguimos. 7, 8, 9 e 10. Moi ben. Xa imos notando ese traballo no abdomen. Xa fai tempo. Xa fai tempo. Ai. Caramiñas, Vale, veña, agora seguimos traballando esa zona, pero imos colocar a pelota aquí, en la zona lumbar. ¿Sí? Nos cadrís. Sí, exacto. Aí. Colocamos aí o cullo encima, brazos extendidos ao longo do corpo, e aquí o que vou facer é o seguinte: levo as pernas cara arriba e vou facer a tesoira, de acordo? 10 con cada perna, comezamos xa. Última con cada perna. Vale, recollo. As tesoiras eu penso que as fixen perfectas, porque a pelota axudaba moito, é moi bien, é moi arriba, é todo perfecto. Veña. De novo. Pernas arriba. E comezamos. Última. Vale. Moi ben. A min é que xa cheguei a un nivel que me gusta todo. Entón, pois estou nas disfrutando. Non as sufro, disfrutoas. Agora imos pasar a pelota entre as pernas. Imos mover as pernas facendo tesoira os 30 segundos, sí? Veña, comezamos, estiramos as pernas e imos aló. Intentamos manter as pernas ben estiradas. Se nos costa moito así, cabeza apoiada, se non miramos cara ao umbigo. Zona lumbar ben apoiada. Arriba, abaixo das pernas. 3, 2, 1, vale. Veña, relaxamos pernas tamén, movemos a cabeciña da cara aos lados. Bueno, o exercicio de facer a tesoura vertical e ir pasando a pelota gustoume, penso que me saliu relativamente ben. O que sí que notaba era que ao non ter as mans aquí nos cadrís que tiraba moito as costas. Veña, quédanos outra serie, 30 segundiños. Estamos listos? Estamos. Sí? Veña, estiramos pernas arriba e imos aí. Arriba e abaixo. Mantendo as pernas o máis tiradas posibles. Dibuixando un 8 aí co balón. Bueno. No, foi sin querer. Todo se pega, Raquel. Ai. Bueno, seguide, seguide. No, acompañamos. Toma. Gracias. Vale. Que ao final está facendo un solo, nada máis, é unha estrecha. Eu sí, Pero vos podíades seguir. Pero somos compañeiros. Xa. Escapoume a pelota. Non o fixen adrede, se non diría. Sí, bueno, sempre que pasa algún suceso, nos solidarizámonos para perder algún segundiños e poder tomar alento. Ainda que non compra, pois polas veces que non paramos. Agora, imos levar a pelota os pés, vale? As plantas dos pés. Colocamos as plantas dos pés encima dela. Estiramos
os brazos ao longo do corpo e o que imos facer o ponte de glúteo, vale? Imos elevar a cadeira cara arriba, apretando glúteos. Collemos aire, exhalo, elevo. Aí. Baixamos, controlando, e arriba, 10 veces en total. Ui. 5, Uepa. 6, 7, 8, 9 e 10. Moi ben. Relaxamos os segundiños. Nótase que é bastante máis intenso cando facemos o ponte de Tira glúteo. moitísimo. Con material que sen material, bastante máis. Veña, quédanos outra serie de 10 repeticións. Volvemos a colocar os pés encima, brazos tirados ao longo do corpo, collemos aire e soltamos arriba. Ai. Apoyamos as vértebras ao baixar, controlando a baixada. 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Moi ben. Jesús, mentira isto. Facíaseme complicado, porque non daba, se poña a planta do pé, non daba feito forzabondo, entonces clavaba o talón para dar erguiduco. Vale, agora, Non o podo creer. sí que... Non o podo creer. Imos facer a táboa encima da pelota. E imos intentar manter un minuto, vale? Pero cando... Veña, cada vez temos que ir superándonos, Cando desbloqueamos este nivel de que ahora está agora duren un minuto? Home, xa pasamos os 150 programas, ahora hai que ir desbloqueando niveis. Me cago no demo do inferno. Veña. E non podemos desbloquear no Caribe. A ver se nos invitan, ó. Ai, é por min. Vale. Veña, imos colocar a pelota canto máis separado, máis lonxe da cabeza, máis intenso, vale? Podedelo colocar nos xeonllos, nas empeñas, donde vexades. Eu vou nos colocar na empeña, sí? Nas empeñas. Entón, vou estirar o corpo, manteño aí, e vou intentar manter aí un minutiño. Veña, estamos? Ah, que non Espera, empezara. Estrella, tens que colocar, mira, os xeonllos encima da pelota. Vou. Para isto, para, Estira o corpo, estira o corpo. Estaría simpatiquísimo. Aí, veña. Preparámonos, listos, Podemos poñer os arriba. antebrazos. Claro. Podemos poñer Vale, os veña, antebrazos. poñer os antebrazos e vedes que tal. Aí, un minutiño, Vixíase co Estrella, non me... Cuidado con a pelve. Mira, a pelve está tela mal colocada. Pon o cu un poquinho... non. Arriba. A ver, Seguide. Ai. Vale. Mira. Aquí, aí. Intenta estirar. Aí mantén. Aí está traballando xa o abdomen. Vale. Veña, aguantade. Cuidado cos sombreiros, Noemi. No. Arriba. Cantas horas falta? Mira, eu Un paso da poquinho máis. pelota. Aguanta. Paso moitísimo da pelota. Un poquinho máis. Apreta. Ai. Estira un poquinho máis, Raquel. Ai, aguanta, Estrelliña. Xa termo. Oi. Ale. Anxo arriba. Dios de Langrán. Vale. Moi ben, Raquel, moi ben. Os demais, para setembro, Para setembro, a recuperar. Esta é optativa. A táboa dun minuto genial, porque me escaquei a tope mentras estaba Edi explicándolle aos demais como tiñan ou non tiñan que facer, pois o meu cu baixaba un pouquiño. Un pouquiño hasta chegar ao suelo. Veña. Non hai que repetir. Sí, non, xa está, un minuto. Ai, que morro. Imos co seguinte exercicio, vale? Xe máis liviano. Ai, ti Levamos a pelota entre os xeonllos. O que facemos, xa fixemos outro día, se mal non recordo,
é pasar cuadrupedia a pirámide, vale? 10 repeticións. Veña, apretamos aí cos xeonllos a pelota, collemos aire e exhalo, levando os talóns cara atrás. Acercando talóns ao chan e apretando a pelota. Oito, 9 e 10. Regaxo atrás. Todo que sexa traballar con elementos fora do habitual, a min gústame, pero sobre todo cos balóns. Veña, imos ca outra serie. Colocamos a pelota de novo entre os xeonllos, máis debaixo dos ombreiros, elevamos un poquinho os xeonllos e a partir de aí comezamos. Nove e 10, vale. Recollemos atrás. E xa só nos queda un exercicio, vale? Veña. Último esforzo. Veña, imos co último exercicio. Imos levar a pelota aquí os pés, de acordo? Imos deitar boca abaixo, imos colocar os puños aí nas ingles. No pan. Sí, no pan, tal cual. E o que imos facer durante 30 segundos é apretar glúteos, apretar a pelota e manter arriba as pernas, vale? Aí vi. Veña, 30 segundiños que comezan xa. Os puños cerrados, apreto a pelota, activo glúteos e aí facendo respiración. Veña, que último exercicio, Apretamos esa pelota, que os pés, apreta un pouquiño. Tres, dous, un, vale. Moi ben. Agora deixamos a pelota xa a un lado, pasamos estiramentos, imos levar o xeonllo cara adiante. Estiramos a zona dos glúteos. Ai, que gustiño estirar aí o glúteo. Sí, Noto un pouco cargado. Este gustaba máis que outro, para estirar. Imos cambiar agora. Bueno, gustou-vos a clase? Sí. Tudo ben, non? Dura. Menos a táboa pero de 60 anos. Veña, agora imos a estirar aí un pouquiño a zona da abdominal, separamos un pouquiño a pelve do chan, apreto glúteos, abrindo un pouquiño o peito. Levamos o puño cara atrás, relaxo un pouquiño a zona lumbar. Despaciño, ímonos colocar de pé. Veña, collemos aire arriba, soltamos dende a cintura. Ui. Imos a un ladiño, aguantamos aí. Cara a outro lado. Volvemos ao centro. Imos cara arriba despaciño. Fantástico traballo, xentiña. Moitísimas grazas por acompañarnos unha mañá máis aquí en Pulso Activo. Recordade manter o corpo en movimento, ainda que sexa un pouquiño. Corpo e mente agradéceno. Eu son Edio, vos adestrador, e lembrade, mantede o pulso activo. Moi ben, sí señor. Xa ganamos o xantar, Tal cual.